O artista Joaquín Moldes mantén a súa exposición Arraigo no Auditorio Manuel María ata o 23 de agosto. O Centro Comercial Aberto celebra a Festa do Pulpo cunha campaña de promoción de ventas que terá premio. Últimos días para inscribirse no concurso de peñas cuxa camiseta máis orixinal terá 200 euros de premio. Un completo plan de emerxencias formado por todos os efectivos velará pola seguridade na Festa do Pulpo. Hola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe falándolles dunha das exposicións que están agora mesmo no Auditorio Manuel María, na súa sala anexa. O artista Joaquín Moldes mantén a súa mostra de entre cadros e tamén esculturas ata o 23 deste mes de agosto. Esta mañá foi o alcalde do Carballiño e o concelleiro de Cultura quenes visitaron esta exposición. Estivemos con eles. O Auditorio Manuel María do Carballiño acolle ata o vindeiro 23 de agosto a exposición de cadros e figuras do artista Joaquín Moldes. O comisario desta mostra, Gonzalo Sellés, explicounos un pouco máis sobre as motivacións do artista, quen tamén agradeceu a boa acollida durante este último mes e os acordos alcanzados co Concello do Carballiño. Tuvo, digamos, un problema hace un tiempo, le apareció una enfermedad grave neurológica del Parkinson, le ha condicionado su vida desde ese momento y realmente tiene muchísimo valor que no se haya dejado vencer por la enfermedad, se haya decidido y haya avanzado y se haya lanzado en el mundo del arte, en el sentido de que el arte no es solo lo que pintamos, el componente conceptual es muy grande, tenemos que saber lo que queremos pintar, tenemos que tener la historia propia y en este caso yo veo que muchísimas de estas obras, estas imágenes, tenías que tenerlas tú en la mente de alguna manera durante todos estos años para que en un periodo de tiempo tan corto como es año y medio eclosionaran de esta forma, con una vitalidad increíble, con un mensaje increíble también, y que yo creo que es muy importante para la ciudad de Carballino que esto se vea y se divulgue, ¿no? O sea, y en este centro que estamos aquí, cultural, deixando claro que a cultura é un pilar fundamental das persoas, por tanto, aquí hai un pequeno aportación miña hacia o povo do Carballiño e da súa comarca, no sentido que apuntaba Gonzalo, de non tirar a toalla, sino de ser fiel con un mismo enfrentarse á vida. Eu creo que con bastante éxito. Neste mes transcurrido aquí douse exemplo non só cultural, sino un exemplo de pelea, de honestidade, de dignidade e de chegar a acordos que fructificaron agora estando aquí a presencia dos representantes do Carballiño, e eu creo que eso é o importante e que non remata aquí as historias, que teñan continuidade con dignidade e que o Concello e as institucións arroupen o que é a cultura, porque sin cultura a vida está moi cegada e o futuro é un pouco escaso, non? Esta mañá, o alcalde do Carballiño e o concelleiro de Cultura visitaron esta exposición e animaron a todos os veciños e visitantes a pasar pola sala anexa para desfrutar desta mostra. Unha obra que invito a todos os carballiñeses a que veñan a vela e a disfrutar dela. Como ben decía o autor, a obra é única e ou se ve ou non se ve, non, isto non se pode ver en internet e nun ordenador, hai que vir aquí. Y enorgullecerme enormemente de ter un valor máis da pintórica carballiñesa. Carballiño é un pobo de pintores, de fotógrafos, de cultura en xeral, e eu creo que, bueno, pois isto ven a ser un grau máis de area para realzar o que é a esencia dunha vila, que non deixa de ser a cultura. Unha vila sin cultura, unha vila sin coñecemento, unha vila sin creatividade, non deixa de ser unha vila morta. O Carballiño sempre foi unha vila cultural, na actualidade está esa exposición no Concello, tamén se vai inaugurar unha exposición ao aire libre de fotografía e pintura
En estes días tamén vamos a ter a sorte de disfrutar de todo ese colectivo de fotógrafos que de Potiños que teñen espallada por toda por diferentes espacios tamén da vila, e aquí no Auditorio Manuel María pues temos a sorte de contar con Joaquín Moldes, unha persona que é exemplo tamén para outros pintores, para outros artistas, para outras personas que poden utilizar a cultura como ferramenta para seguir a flote, pero sobre todo como un exemplo. Entón, pues, dende a área de cultura tamén agradecerlle o seu esforzo, o querer ser exemplo e sobre todo pois que pensara no Carballiño tamén para traer as súas obras. E falamos agora da Festa do Pulpo. Recordamos de que o Centro Comercial Aberto mantén activa unha campaña de promoción de ventas ata este vindeiro sábado, día 12. Por todas as compras de máis de 20 euros nos comercios asociados entrarán nun sorteo de vales de compra, un sorteo que terá lugar precisamente nese concurso de camisetas do sábado. O Centro Comercial Aberto celebra tamén a Festa do Pulpo e faino por unha banda homoxeneizando a imaxe cunhas pegatinas conmemorativas desta data para todos os asociados. Por outra banda, a campaña de promoción de ventas. Por cada 20 euros de compra ata o vindeiro 12 de agosto, os clientes entran no sorteo de vales de compra por valor de 200 euros. O sorteo será o sábado durante o concurso de camisetas. Por unha banda, para ter unha imaxe moito máis corporativa que axude a que a imaxe do Carballiño respecto á Festa do Pulpo sea máis unificada e por en valor, a veces a imaxe vai correlativa á festa para que a xente asocie, todos os establecementos asociados a Carballiño, Centro Comercial Aberto, levan este ano esta pegatina, fan referencia a nosa asociación, fan referencia á Festa do Pulpo, e este guiño das 4 bolsas é un pouco este ano adicado ao Camiño Miñoto, como sabemos, son as 4 cores que representan ese camiño e queríamos que estivese reflexado no cartaz. Por outra banda, o que é xa a campaña comercialmente falando. Bueno, desde hoxe, día 2, hasta o 12 de agosto, todos aqueles veciños, visitantes que se acheguen aos establecementos asociados de Carballiño CCA, tanto comercio como hostelería e algún servicio que sabemos que son asociados, cada vez que realicen unha compra de mínimo 20 euros, ¿vale?, poden participar no sorteo de 200 euros en vales de compra que realizaremos ese sorteo o 12 de agosto aproveitando que a Festa das Camisetas na Praza Mayor, pois unha vez remate esa festa tan esperada das camisetas na praza, pois faremos este sorteo de 200 euros en vales de compra entre todos aqueles que se acheguen durante estes días. É moi fácil. Mercas, levas o teu tique, pos nome e número de teléfono no reverso do tique e entrégalo nestas urnas que temos hoxe aquí, que van estar citadas na Praza Mayor en dúas carpas que teñen os compañeiros de Futboleros e Publiocho, porque son os encargados de distribuir e de vender ese merchandising especial de produtos oficiais da Festa do Pulpo. Entón, super fácil agradecer a todos os visitantes que se achegan ao Carballiño, que confían e que disfrutan dos nosos produtos, sobre todo porque, pois, bueno, é un aliciente para seguir potenciar a riqueza da nosa vila. O concelleiro de Comercio, Manuel Dacal, agradeceu á Asociación de Comerciantes o traballo constante e tamén o apoio á Festa do Pulpo con iniciativas como esta. Pois nada, agora, pois, a min correspondeme de novo pois coller o tema do comercio local, o que estou encantado, porque con Noelia sempre houve unha estreita colaboración en todos os sentidos. Yo que se pretende loitar por un área importantísima na vila do Carballiño, xunto ca hostelería, o comercio, pois son áreas importantísimas donde genera-se casi o 70-80% da economía da vila. Bueno, estas iniciativas que teñen baseadas na Festa do Pulpo, quero agradecerlo tamén, porque é outra maneira de potenciar tamén a propia edición esta da Festa do Pulpo, da 61 edición, con carácter, como ben sabedes, internacional, e que todos aqueles actos que se leven a cabo, pois é importante. Eu recomendo e agradezco a todos os veciños e veciñas do Carballiño que merquen no Carballiño, porque mercar no Carballiño é generar riqueza para a propia vila.
E falando dese concurso de camisetas, estes son os últimos días para poder inscribirse, así que todas esas peñas que queiran participar nese concurso deberán facelo, inscribirse no Concello do Carballiño. Ademais, recordámoslles que a camiseta máis orixinal poderá desfrutar de un premio de 200 euros. Todas as demais inscritas terán unha axuda de 60. As actividades incluídas na programación da Festa do Pulpo, que chegará á súa 61 edición o vindeiro 13 de agosto, contemplan a convocatoria do xa tradicional concurso de camisetas das Peñas, que se desenvolverá ao longo da tarde do sábado día 12. Un xurado premiará o mellor deseño con 200 euros e unha axuda de 60 euros aos grupos que cumpran as bases do certame, como é estar compostos por un mínimo de 10 compoñentes. Os aspectos deste concurso foron comentados polo concelleiro de Turismo, Manuel Dacal. Bueno, vamos a comentar un poquinho o tema das bases da Festa das Camisetas, que se celebra o próximo sábado, día 12 de agosto, día víspera da Festa do Pulpo, e donde os premios constan en 60 euros por participante, e un premio de 200 euros aqueles que, entre todos, consideren que é a mellor. O número de participantes mínimo son 10, bueno, como ben sabedes, percorreremos as rúas do Carballiño, faremos un desfile. E ao finalizar, pues un DJ animará un pouquiño todo o que é a propia festa. E tanto na xornada de hoxe con esa tapa xigante como ese concurso de camisetas do sábado, tamén a madrugada do sábado e toda a xornada do domingo, serán as citas claves e canto máis presenza de seguridade haxa no Carballiño. Así, un plan composto por todos os efectivos, tanto emerxencias como policía local, policía autonómica, entre outras, velarán porque non ocorra ningún incidente. Para que esta festa multitudinaria se desenvolva con normalidade e sen incidencias, traballarán todos os servizos de seguridade e asistencia, coordinados dentro dun plan de emerxencias. Nel contarase con máis de 80 efectivos entre policía, emerxencias e protección civil, garda civil, policía autonómica e un camión da Xega, ademais de cámaras de vixilancia. Para garantir a seguridade nas estradas, será a Garda Civil de Tráfico quen realice controis, tanto de circulación como de alcoholemia. Ben, a verdade é que moi ben, desde un principio implicados mogollón de axentes, é dicir, aquí están implicados pois, todo o que ten que ver co Concello, como é Grupo de Emergencias, Protección Civil e Policía Local. Despois, ao mesmo tempo, estamos coordinados coa Dirección Xeral de Tráfico, Policía Autonómica, Policía Nacional, e coa Axencia Galega de Emergencias. Estuvo aquí outro día pois o xerente e un técnico e a verdade é que está todo bastante coordinado. A Festa do Pulpo xa todo coñecemos o que a nivel Galicia, acaba de ser declarada de interés turístico internacional e entonces a verdade é que por parte de todas as administracións moita colaboración. Sabedes que ese día ven un camión desde o que se vai a coordinar un pouco a seguridade toda. E, bueno, nun principio está todo moi atado. Incluso ano que ven nos falaba o técnico da Xega, da Axencia Galega de Emergencias, que posiblemente sexa a primeira vez que o fan, nin Galicia, e ao mellor vai a ser aquí na Festa Pulpo do Carballiño, que vai a ser poñer un dron destos que lle chaman dron cautivo, que é un dron que vai conectado a un cable, boa, non unha certa altura, e entón está conectado cun cable a un generador, co cal ten enerxía ilimitada para facer videovigilancia e todo eso. Vanse instalar cámaras de videovigilancia nos puntos máis conflictivos da entrada ao Carballiño, 4 camiños e seguramente Toscaña, para a xente que ven de Pontevedra e os que veñen de Ourense, co cal a coordinación creo que está sendo, vai a ser un éxito, esperemos. Principio, sí, eso falouse coa Dirección General de Tráfico, que iban a poñer controles de alcoholemia. Aparte, o mellor parece feo decilo, porque isto parece que pode mermar un pouco a participación da xente, pero, a ver, hai que entender tamén un pouco a visión da Dirección General de Tráfico. Eles teñen que velar por a seguridade das persoas e do tráfico. Entonces algún control de alcoholemia pues, seguramente haxa. Dixeron que o iban a facer. Xa non só o día anterior, senón o día propio da festa, é dicir, iso non quita que a xente non poida vir a divertirse, que pasa que, bueno, claro. O que se está intentando concienciar para que este tipo de festas e eventos a xente se divirta, pero con conciencia, que ao final está implicada a seguridade de todos.
Para a Policía Local do Carballiño, os puntos máis delicados serán a madrugada entre o sábado e o domingo e tamén a xornada dominical, ambos con moita afluencia de persoas. O xefe da policía considera que está todo preparado con efectivos suficientes. Un dos puntos que lle preocupa é o estado de algunhas árbores no parque municipal, polo que solicitou unha revisión das que están en peor estado para garantir que ningún desprendemento ocasione danos. Pues también está organizada con todos los efectivos y está en descanso trabajando y algún de ellos doblando. Porque que no es solo domingo, sino a noche o sábado domingo, que nos pensamos que es un momento más crítico, por decirlo de alguna forma, en cuanto a afluencia de gente en las calles y luego pues, mucha fiesta en la calle. Y hay no que tener muy controlado si no queremos que la fiesta del pulpo se nos va a dar maus, ¿no? Entonces ahí sí que vamos a intentar trabajar con un nuevo máximo de patrullas disponibles, que yo creo que estarán, como ha pasado, en torno a 5 patrullas, que no está nada mal. Sobre todo porque luego llegada a madrugada, los servicios de limpieza puedan trabajar tranquilamente limpiando las calles y que además el Carballiño pues como una vila normal, porque que si no amanece como un campo de batalla. Y claro, como he tenido visto en otros lados, creo que tengo repetido un montón de veces, pero hay celebraciones que se fueron atrás de precisamente por esto, porque es muy difícil pacificar, muy difícil la coexistencia entre la gente que ve a festa de una forma y quien la ve de otra. Entonces, claro, hay que interponerse ahí y poner un coto a unos y dejar que otra gente pues venga pues, a disfrutar en familia, mientras que realmente, pues, digamos, o ambiente distinto. Y hay una cosa que me preocupa muchísimo, yo lo puedo decir a vos o puedo decir en público, porque dicen que en cada una de las reuniones se está introduciendo un plan de autoprotección, que o estado do parque non me gusta. O parque está, o arbolado do parque está en malas condicións. Entón, alguén sabe moi ben de que estou falando, non sabe ben de que estou falando, ¿no? Aí atrás, uns anos atrás, que era un árbol, non eran os coches, pues, que non pasa nada, pero o día siguiente tamén, da festa do pulpo, que un árbol era unha mesa dentro do recinto donde o día entero, a mesma hora, había máis de 30 personas sentadas. O parque necesita urgentemente mirar para él e traballarlo. E o que estamos pedindo é que se repasen estes días, se repasen aquelas ramas que poden estar colgando nos árboles enfermos, aqueles árboles enfermos que podan caerse, pues iros mirando y que no nos caigan con 50.000 personas en el parque. E hoxe, día 8 de agosto, é o Día Internacional dos Gatos. Este día coincide coa época máis fértil no hemisferio norte. Neste caso, foi o Fondo Internacional de Benestar Animal quen o consolidou como data no calendario. Non se sabe con certeza por que os gatos causan tal sensación. Os vídeos de gatiños en internet suman millóns de visualizacións. Son os protagonistas de moitos memes divertidos tamén. Algúns destes gatos convertéronse en estrelas mundiais e mesmo son convidados en programas de televisión. En canto á previsión meteorolóxica, para mañá mércores teremos estabilidade, seguiremos con temperaturas altas, aínda que un pouco menos que a xornada de hoxe. No Carballiño teremos 16 graus de mínima e 33 de máxima. No Ribeiro, máis calor, 18 graus de mínima e 35 de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordamos que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.badalnovas.com ou se prefiren a través da nosa páxina de Facebook. Recordamos que a farmacia de garda para esta noite será de Mónica Muradás na rúa Tomás María Mosquera, número 27. Nos volvemos de novo mañá con máis información. Pasen moi boa noite. O artista Joaquín Moldes mantén a súa exposición Arraigo no Auditorio Manuel María ata o 23 de agosto.
O Centro Comercial Aberto celebra a Festa do Pulpo cunha campaña de promoción de ventas que terá premio. Últimos días para inscribirse no concurso de peñas, cuxa camiseta máis orixinal terá 200 euros de premio. Un completo plan de emerxencias formado por todos os efectivos velará pola seguridade na Festa do Pulpo.